3-2-1-0. Bueno, Miguel, debut como titular, como te sentiches? Pois a verdade é que moi ben, non? Tiña moitas ganas de xogar o meu primeiro partido aquí de titular e a verdade é que vendo como foi o partido, como foi o transcurso do encontro, pois moi contento, moi feliz polo traballo do equipo e sobre todo pola vitoria, non? Xa ti eras minutos nos outros partidos a amosaras moi bons conceptos defensivos. Bueno, ti xa coñecías a categoría do Córdoba, Sí, a verdade é que sí, non? É unha categoría que, bueno, na que xa tiña experiencia, pero é certo que tiña moita ilusión por volver e a verdade é que así viñen aquí, non? O Lugo, con moitas ganas, con moita ilusión, e iso é o que intento reflexar no campo. Creo que estou aquí para axudar o equipo e xa che digo, con moitas ganas e creo que este é a liña a seguir, non? Partido típico de segunda hoxe co Leganés. Sí, totalmente. A ver, eu creo que se viu un paso adiante do equipo, creo que nos primeiros 35 minutos, sobre todo, que o equipo estuvo mandando no partido, que dominamos con balón, incluso creando oportunidades de gol, bueno, despois un poste por diante, creo que é o lóxico, non? Que, bueno, o outro equipo tamén xoga, o Leganés é un equipo con unha plantilla tremenda e con xogadores de moitísima calidad, que ao final é lóxico que che terminen pois xerando peligro tamén, non? E creo que o equipo estuvo moi xunto, que soubo sufrir xuntos e creo que isto é moi importante, que é unha liña sobre a que construir, non? Mira, como son eses minutos, sobre todo na segunda parte que estáis tan metidos atrás, que falades, como os animades, como se pasan esos minutos? Bueno, eu creo que dentro desa defensa en bloque baixo o equipo estaba cómodo, tampouco sufríamos en exceso. É lógico que, como decía, que o outro equipo ao final ten xogadores de moitísima calidade de medio campo para diante e que che terminen xerando algunha situación de peligro, non? Pero quitando eso, eu creo que o equipo estaba cómodo, que nos estábamos animando, que sabíamos que íbamos a sufrir, pero creo que estas situacións serven para medrar como equipo e creo que o fundamental é que soubemos estar xuntos, que soubemos sufrir, como che digo, e felicidade, contentos por conseguir os 3 puntos ao lado da nosa xente, por ver tamén o ambiente do Anxo Carro, ver esa xente tamén implicada co equipo, non? E a verdade é que, pois, moi feliz. E que vos sería agora, bueno, pois, gañar fora, non? Primeira victoria en casa e agora buscar unha fora en Zaragoza. Sí, lóxicamente, non? É complicado, todos os partidos nesta categoría pois son complicados e sobre todo cando vas fora da casa, non? As necesidades son para todos os equipos e bueno, creo que estamos preparados para competir contra calquera equipo e a eso iremos a Romareda, non? Pero é certo que hai que ter os pés no chan, que isto acaba de arrancar e que é moi importante ir sumando, sobre todo aquí na casa, non? Construir ese ambiente no Anxo Carro e que os rivais cando veñan aquí que sepan o que se van a encontrar, que vai ser moi complicado que saquen nada de aquí, non? Dicía esta semana o míster ou pedíalle a afición unha maior implicación no campo, como sentichedes vos? Eu a verdade é que percibín un ambiente moi bo, non? Si que se viu ese Anxo Carro implicado, tirando de nós, animándonos e sobre todo neses minutos pois, nos que estábamos sufrindo un pouquiño máis polo empuxe do rival, pois creo que nos axudou e creo que esa comunión que hai entre equipo e grada que vai ser moi importante durante toda a tempada para que consigamos sumar puntos aquí e que terminemos sacando os partidos adiante na casa, non?